Posúe a maxia de transportarnos a lugares imaxinarios ou reais onde probablemente xamais estivemos, ou tal vez sí. Esta noite asistimos á estrea de Hai un paraíso, o traballo que vén a confirmar a maioría de idade de Luar na Lubre, un grupo tan galego como internacional. Moito antes ca nós, Ignacio Vilar tivo o privilexio de capturar en imaxes a gravación deste maravilloso traballo. Deste xeito, música e cine, melodía e imaxe, fúndense na simbiose que leva nome propio, Un bosque de música. Película documental con excepcionais mostras da nosa natureza e raíces. Déixoos disfrutar co traballo novo de Luar na Lubre. Gracias. Moi boas noites, Compostela. Estamos encantadísimos de estar aquí con todos vós. Comenzábamos con unhas cantigas de Santa María, do rei Alfonso X Sabio. E imos a continuar presentando un pouquiño do noso último traballo chamado Hai un paraíso. Aínda que os temas que veñen a continuación son pretéritos, concretamente dous temas que están recollidos en o álbum Espiral e no 15 aniversario. O tema que vai a continuación se chama Ancares e Camariñas. Ancares, un tema tradicional recollido na zona do Bierzo, e Camariñas, precisamente nesa vila da Costa da Morte. Para todos vós esta mestura que fixemos. Moitas gracias. Gracias. Bueno, este tema chamábase Hai un paraíso e é precisamente unha homenaxe a todos esos peregrinos que viñeron ao longo da historia percorrendo ese camiño das estrelas, actualmente máis coñecido como Camiño de Santiago. E é o título precisamente que lle dá ao noso último traballo discográfico. Imos a continuar con un tema clásico tamén dentro do noso repertorio, un tema que nós aprendimos de un músico chamado Alberto Gambino. É unha versión dun poema de Federico García Lorca que precisamente homenaxea a cidade de Santiago. Chove en Santiago ou Madrigal para a cidade de Santiago. Para todos vós. Gracias. Pois de Santiago, xeográficamente, imos a subir un pouquiño máis arriba, concretamente nos imos á Costa da Morte, e isto é unha suite de cinco temas tradicionais que nos aprendimos precisamente nesta comarca. Son cinco temas con distintos ritmos que ofrecemos a forma de suite e están recollidos pois no noso traballo Espiral. Para todos vos, Costa da Morte. Gracias. Bueno, pois este tema está tamén no noso último traballo. É un tema que nós lle chamamos Corme, e llo chamamos porque quedamos un pouco conmocionados e emocionados de un festival que se fixo en febreiro precisamente en solidaridade con toda a xente mariñeira e que organizou precisamente os mariñeiros desta vila de Corme. Foi un festival transcantábrico no que participaron moitos grupos da cornisa da zona afectada por o tema do Prestige. E concretamente este tema está dedicado a un home que ademais está aí entre todos vós, que se chama Paco da Malia e a súa muller Fabiola, aos cales lle dedicamos con moito agarimo pois esta canción e polo seu traballo e pola súa laboura recollendo e deixando parte da súa saúde, recollendo pois todo ese lixo que manchou as nosas costas. Para eles vai. E continuamos. Continuamos e o imos a facer cunha canción tradicional galega, concretamente unha canción de amor bastante clásica, bastante coñecida, que se chama Achégate, para todos vós. Gracias. Pois retrocedemos no tempo agora e nos imos ao ano 1988, cando se publicou o noso primeiro traballo, chamado O Son do Ar, e este é precisamente o tema que lle dá título, un tema que é bastante coñecido porque, aparte de tocalo nós dende aquel ano 1978, este tema foi versioneado polo amigo Mike Oldfield no seu traballo Voyager. Para todos vós, O Son do Ar. Gracias. Moitísimas gracias. Ven agora un tema con un contido ecoloxista, con unha música do grupo Luar na Lubre e a letra de Raquel Gamallo, unha amiga nosa que anda por aí tamén. Quere chamar a atención das conciencias porque nos tempos que están correndo xa vai sendo hora de que coidemos un pouco o noso planeta. Chámase Terra. Gracias. Bueno, en casi todos os nosos traballos soemos facer unha versión dun tema que para nós ten un significado especial e en este Hai un paraíso pois non podía ser menos. Neste caso, o que fixemos foi recuperar unha canción que é memoria histórica do noso país. Para nós, o que facemos vai un pouco máis alá da música, queremos construir país e recordar cousas que pasaron tamén nel e que, desgraciadamente, pois co paso do tempo vanse esquecendo. Neste caso, recuperamos unha canción de un cantautor que pertenceu á época de Voces Ceibes, unha época complicada para facer música e unha época na que se loitou precisamente contra a dictadura e na que se puxo xermen do que actualmente é a música popular galega. Chámase Miro Casabella, el editou o seu primeiro traballo long play naquel momento, no ano 1977, xa tiña varios singles, e deste traballo long play chamado Ti Galiza nós aprendimos un tema chamado O meu país, que é un tema que para nós ten un significado moi especial, e ademais é un tema no que contamos cunha colaboración no traballo discográfico e vamos a contar con ela tamén en directo, de unha rapaza portuguesa, cantora de fados, chamada Sara Louraso Vidal, que vai a cantar con nós este tema e para a cal vos pido un forte aplauso. Xa imos chegar. Cada moza, cada moza co seu can, cada cosa moza, cada moza co seu can. Cada can co seu gato, cada gato co seu rato, cada can co seu gato, cada gato co seu rato, cada rato co súa espiga, cada espiga co seu grao, cada rato co súa espiga, cada espiga co seu grao. Moi ben, gracias. Ven agora un momento memorable desta noite, porque así como antes contamos coa colaboración de Sara para ese fermoso tema, vamos contar agora con un acompañamento de luxo esta noite, nunha parte do tema, en unha coral que aproximadamente deben de ser 600, 700 persoas, e a parte que van a cantar é moi fácil, e nós mesmos vámoslles axudar, se vos parece, que di: ai la la, ai la la, ai larelo, ai la la, ai la la. Bueno, seguro que cando entre o resto vámoslo facer todos moi ben. Por suposto a coral, erades vos. <laughs> Chámase o tema Nao, e a ver se logo cantamos cun pouco máis de xeito. Veña. Bueno, pois chegamos ao remate deste concerto e o vamos a facer con un tema tamén incluído neste último traballo que se chama No Mundo. É un tema que é un alegato a favor da paz, en contra da guerra, en contra da fame e das desigualdades que desgraciadamente temos todavía no planeta. Para todos vos, No Mundo, foi un placer estar aquí en Compostela e até outro momento. Moitísimas gracias, boas noites. Guerras fracasa a humanidade, é unha constante de volta para atrás. Por enfermidades e desolación, levántate, móvete, deixa o sillón. Notame, queridos, que vos vou dicer, milleiros de nenos non ten que comer. En Asia e América ou en África, polo ben deste mundo solidaridade. En Asia e América ou en África, polo ben deste mundo. Solidaridade. Moitas gracias, Compostela. Moi boas noites. Gracias. Gracias. Ben, vamos a facer un par de cousiñas máis. O tema que vén agora é un tema de especial interés, al menos para nós. É un tema que xurdiu a raíz da traída elevada catástrofe do Prestige. Nós fixemos unha música e sobre esa música un novo poeta das xeneracións novas da fornada nova de aquí dos poetas galegos, Xavier Cordal, fixo o que eu penso é unha impresionante letra, que é un poema de amor con o mar ferido, e chámase A memoria da noite. Madrugada, o porto adormeceu o amor, a lúa banea sobre as ondas, piso espellos antes de que saia o sol, na noite gardei a túa memoria, perderei outra vez a vida, cando rompa a luz nos cos, perderei o día que aprendín a bicar palabras dos teus ollos sobre o mar, perderei o día que aprendín a bicar palabras dos teus ollos. Sobre o mar. Bebo loito antes de vir o rumor, levouno a maré baixo as sombras, barcos negros sulcan a mañá sen voz, as redes baleiras en gaivotas, e dirán, contarán mentiras, pa ofrecerlles ao patrón. Quererán pechar cunhas moedas quizáis os teus ollos abertos sobre o mar. Quererán pechar cunhas moedas quizáis os teus ollos abertos sobre o mar. Madrugada o porto despertou amor, o reloxo do bar quedou varado, na costeira muda da desolación. Non imos esquecer nin perdoalo. Volverei, volverei á vida cando rompa a luz nos cor, porque nós arrancamos todo orgullo do mar, nos afundiremos nunca máis. Que na túa memoria xa non hai volta atrás, non nos humillaredes nunca máis. Moitas gracias, Compostela. Gracias.